A número 3 da candidatura do PSOE pola provincia de Pontevedra centrou o seu último acto de campaña na zona na igualdade. Paloma Castro asegurou que estas políticas pasarían a ser a columna vertebral das accións de goberno da Xunta, encabezado por Xosé Ramón Gómez Besteiro. Unha igualdade real e efectiva non só entre homes e mulleres, senón tamén unha igualdade de oportunidades para toda a cidadanía. Creemos que a igualdade é unha palanca de cambio e que vai facer que Galicia avance cara a dereitos, avance cara a oportunidades e prosperidade económica. Castro escolleu como escenario o Miradoiro da Caeira, unha representación dixo do que sería un goberno de Gómez Besteiro. Queremos facerlo aquí arriba para visibilizar como imos gobernar, non? Para toda a cidadanía de forma horizontal e con equidade. En Vilagarcía os socialistas tamén aproveitaron estas últimas horas para facer balance da campaña. O número 4 da candidatura pontevedresa, Julio Torrado, amosouse convencido de que o domingo sairá das urnas un goberno de cambio para a Xunta. Quero anunciar que o cambio en Galicia xa está aquí. E quero dicirvos ademais que o cambio do goberno galego non só é que xa este, sino que é absolutamente imparable. Dende o Partido Socialista sabemos e estamos moi contentos de que o cambio do goberno galego vai a chegar xa este domingo porque vai supoñer poder pasar a unha Galicia mellor. Torrado criticou a campaña do Partido Popular, os que acusou de prometer proxectos que levan anos en facer. Como exemplo, puxo varios centros de saúde da zona, o de Vilagarcía, o de Meis, o de Caldas e o do Grove, e asegurou que sairán adiante cun goberno socialista.